Boas tardes a todas, moitísimas gracias por estar aquí, que, bueno, dentro deste Festival Titiriberia, no que por segunda vez estamos en Rianxo nesta sexta edición, pero a segunda en Rianxo é a primeira vez que facemos esta actividade, esta mesa redonda. Para nos, dende a Asociación Cultural Morrebodemo, é moi importante acompañar o que é a programación de espectáculos, as actividades como obradoiros, con esta actividade máis reflexiva, máis tranquila, que son as mesas redondas, non? Porque, bueno, somos conscientes de que este festival aborda un tipo de teatro que estaba a ser esquecido, que non sempre é ben entendido e que, ademais, pois, intégrase dentro dun sector que é o do teatro de monicreques, o teatro de obxetos, o teatro de formas animadas, que pois en Galicia está lonxe de vivir unha situación digamos normal, como tantos outros sectores da cultura, non? E, polo tanto, espazos como este de reflexión, de intercambio de ideas, consideramos que son fundamentais para axudarnos a avanzar como sector e como país. Nada, non te preocupes. Así que nada, nesta ocasión quixemos tratar un tema que nos preocupa tamén, que é a relación dos títeres e os medios de comunicación, a relación inexistente, non? Dicíamos no subtítulo desta mesa redonda, inexistente ou evidente, porque sendo o teatro, sendo as artes escénicas en xeral unha forma primixenia, non, de comunicación, un proceso ou un medio de comunicación, hai diferentes maneiras de denominalo, chama a atención que non teña unha presencia maior na prensa, nos medios de información habituais, non? Ten que ver, supoñemos, entendemos que porque vivimos nun país onde a cultura non está aínda normalizada, sobre todo a cultura na lingua galega, pero a cultura en xeral, e que non temos unhos medios de comunicación tamén normalizados, cunha existencia e cunha economías saneadas, pero tamén intuímos que hai unha relación extraña, non, do que son os propios axentes do teatro de títeres en particular, pero tamén imos falar do teatro así máis en xeral, a hora de relacionarse con eses medios de comunicación, non? É dicir, imos abordar moitos temas, non? Que primeiro, pois, que pasa? Por que non hai máis presencia das artes escénicas en xeral e dos títeres xa en particular nos medios de comunicación xeralistas? Si hai algo que se está a facer mal por parte das compañías, si é algo do que podemos culpar soamente a eses medios de comunicación privados, públicos. Aínda onte falábamos con persoas do Diario Cultural, da Radio Galega, con xornalistas que bueno, se lamentaban, non, de que cada vez teñen menos tempo, non, na radio pública de Galicia para falar de cultura en xeral e polo tanto menos de teatro, non? Entón, eso, que non é un problema só económico, non é só dos medios privados, dos medios comerciais que non atopan rentable tratar a comunicación das artes escénicas, senón que tamén nos medios públicos non hai interese, non? Salvo honrosísimas excepcións. Imos tamén preguntarnos sobre o papel da crítica,
da crítica de espectáculos, de artes escénicas, que en Galicia ten unha presenza testemuñal, xa non falemos de teatro de títeres, pero de artes escénicas en xeral. Cal debe ser a función da crítica? Porque ás veces as propias teatreiras, os propios artistas non levan ben a crítica, non? Ten algo que ver isto tamén con que non temos un sector teatral normalizado, o feito de non ter unha crítica abondosa de todos os espectáculos que se estrean. E de aí pasaremos a falar dos medios especializados, non? Falamos primeiro máis dos medios generalistas e despois de medios especializados en artes escénicas e particularmente en teatro de títeres. Por que son necesarias as revistas ou as páxinas web ou os programas específicos de artes escénicos? A quen se deben dirixir? Por que sobreviven tan poucas, non? Porque teñen unha vida tan efímera, salvo excepcións como temos neste país a RGT, non? Que acaba de chegar ao seu número 101, non? Isto é unha milagre, non? Un milagre no mundo das revistas de artes escénicas. Non ocorreu o mesmo na única experiencia que tivemos en Galicia dunha revista especializada en teatro de títeres, como foi a Bululú, da que despois nos vai a falar Jorge Rey. Para falar un pouco de todo isto, de todo este remexido que vos acabo de introducir agora, temos a 3 persoas expertas nesta materia e que nos van a abordar estas diferentes perspectivas, non? Que eu acabo de introducir. Primeiro falará Lara Rozados. Lara é xornalista, doutora en estudos teatrais e ademais ten experiencia tanto como xornalista crítica de artes escénicas e como teatreira, non? Tamén estivo traballando varios anos na produción e distribución de espectáculos teatrais e como actriz en teatro. Empezará entón Lara dándonos esa perspectiva máis xenérica, máis desde esa experiencia como xornalista e como investigadora e como teatreira, esa multidisciplinariedade que interesa para dar un enfoque amplo do problema, para despois darlle a palabra a Xoan Carlos Riobó, que tamén con moitos anos de experiencia no eido do teatro amador e profesional na comarca do Morrazo, que falábamos antes que é unha das comarcas realmente con un dinamismo teatral máis rico, non, en Galiza. Poderíamos dedicar tamén unha mesa redonda a ver que pasa, non, que comunidades e que territorios facilitan iso. Porque tamén a nós como festival nos interesa non ser un festival que chega a programar aí 4 espectáculos, sino que isto repercuta na vila, non? Que enriqueza a vila, neste caso a Rianxo. E Xoan Carlos leva moitos anos traballando como cronista, crítico, articulista na RGT. El podenos falar de esa experiencia dunha revista que sobrevive milagrosamente, xa pasou os seus 100 números falando exclusivamente de artes escénicas nun país como Galicia, non? Xa vos digo que parece unha milagre, pero é real. E despois a Jorge pedimoslle que nos conte esa experiencia da Bululú, que tamén foi esa milagre, non, de 6 números, foron 6 números, verdade? De 6 números dunha revista especializada en teatro de obxetos en Galicia. Temos hai outros exemplos de revistas, sobre todo as que impulsa a UNIMA, a Organización Internacional de Marionetistas, que aínda están vivindo, pero en Galicia especificamente non contamos con ningunha, non? Entón, preguntarnos por que non seguiu viva e que aportou, non? Que nos aportou, que foi moito Bululú durante eses 6 números. Nada, deixo vos entón a vos que fagades esas primeiras intervencións para despois poder
poder dialogar, conversar sobre o que tamén a vos, que vos agradezo, volvo a agradecervos a vosa presencia hoxe aquí, todas as inquietudes que vos poidan xurdir. Agradecer non a vosa presenza aquí esta tarde para escoitarnos falar, e agradecer tamén o convite que se me fixo, bueno, personalmente a Comba e tamén a Asociación Rebodemo e o Concello de Rianxo para estar hoxe aquí, tamén os outros dous interventores na mesa. Eu realmente veño falar un pouco do lado escuro, porque son xornalista, basicamente, agora mesmo estou traballando como profesora de Lingua e Literatura Galega, pero, bueno, sempre queda aí ese pouso, non, do xornalismo. Teño traballado tamén no teatro, entón vivin a experiencia desde as dúas bandas, non, desde os medios de comunicación e desde as compañías loitando por facerse ver eses medios de comunicación. Claro, parecía moi interesante a análise que facía Comba da situación xeral do teatro de títeres, do teatro en xeral e do teatro de títeres de obxetos en particular, como parte dun sistema literario, cultural, mediático tamén non normalizado. Eu penso que temos que empezar por aí para analizar a situación, non? Estamos pensando no campo literario, non? No campo teatral galego, nunha situación non normalizada. A lingua galega non é normal, nin a cultura galega é tampouco totalmente normal, e os medios de comunicación reproducen esa dinámica moitas veces. Entón, estamos un pouco nesa batalla. Boa tarde. E penso que aí está o problema. Así como noutras épocas, facendo un pouco de perspectiva, non, de botar a vista atrás, cando non entrou tanto a comunicación de masas, o mellor dos grandes medios nas casas, por dicirlo así, a lingua galega estaba moito máis normalizada, e tamén a cultura de base, os títeres, os espectáculos nas feiras, por exemplo, eran algo moito máis vivo, por dicirlo así. En canto entra a televisión nos fogares ou outras formas de comunicación, xa non falemos da época das redes sociais, internet, etcétera, parece que por unha parte parece que se fomentan de xeito máis doado, pero non é así. Vemos que a nivel do grosso da poboación vai en detrimento, non? Entón hai bastante que analizar aí, non? Que o que pasa, que dinámicas culturais teñen lugar para que isto sexa unha batalla, en certo modo, non, para facerse ver, para ter visibilidade nos medios. Triste porque, por exemplo, botas a vista atrás, eu a hora de preparar esta mesa pensaba como enfocalo, como son bastante rato de biblioteca, pois xa fun buscar o que había nas bibliotecas. É moi triste comprobar que fora da tese doutoral de Comba Campoy, que é sobre o teatro de títeres precisamente como medio de comunicación das subalternas, non hai nada académico escrito sobre títeres en Galicia, prácticamente. Foi Comba aí unha pioneira case, e non atopas nada fora de revistas especializadas como Burulú, a Revista Galega de Teatro, ou algún artigo en Paraíso, en Escaramuza, ou algunha outra revista moi especializada, pero que incluso nas revistas especializadas e na crítica nos grandes medios o teatro de títeres está bastante ausente. Claro, pensas xa agora botando a vista atrás, pensas nas Irmandades da Fala, non? Ou no momento de constitución de Teatro Nacional Galego, cando se quería constituir un teatro realmente a pé de rúa, a pé de praza, próximo a xente, que tecese comunidade, como dicía Comba tamén, non? Que estivese nas vilas, que estivese en contacto co público, como ferramenta educativa, didáctica, pero tamén transformadora, de alguna forma, non? Como Castelao, Dieste, xa que estamos aquí en Rianxo, e tantos outros traballaron o teatro como esa ferramenta, e ese teatro, concretamente, ese teatro máis popular, máis próximo á poboación. E como parecía na revista Nós, na nosa terra, daquela, como era reflectido. Que pasou entón despois? Aquí, claro, entran os medios de comunicación de masas e o enfoque moi distinto. Eu, buscando nas bibliotecas, atopaba moitísimo material das propias compañías, dos propios festivais, cartéis, postais, folletos,
pero artigos en prensa pouquísimos. Atopei unha postal moi bonita, por certo, Xigantes e cabezudos aquí no campo de abaixo, de Rianxo. Trouxen porque dixen, mira, xa que estamos, vamos para Rianxo, do ano 1925-1935, foto Pepito Pérez, é o autor, e estaba no Museo da Marioneta de Dalí, que tengo o selo aquí de Viravolta. Pero iso, atopas moito material gráfico das compañías e dos festivais, e incluso, pois iso, dos anos 20, pero non atopas crítica na prensa, non atopas artigos de investigación ou artigos académicos. Entón eu creo que aí entran en xogo moitos factores. Iso, non estamos nunha cultura normalizada, nunha lingua normalizada, e despois que sexa o teatro, as artes escénicas en xeral, dentro do campo da cultura, é un pouco aí o irmán pequeno, o teatro de títeres xa está como moi deostado, moi pouco considerado. E agora conto o que vivín como xornalista tamén. Tiven a sorte de traballar en medios bastante comprometidos coa lingua e coa cultura. Traballei un tempiño na Nosa Terra e un tempiño en Vieiros, que era un xornal electrónico galego. Pero sí que é certo que fora de festivais como podían ser Galicreques ou Titirideza ou así, o Festival de Títeres de Redondela, grandes eventos, digamos, non? Era difícil ás veces dedicar un artigo extenso ou unha reportaxe ao teatro de títeres, ou se había algún evento especial, pois lembro facer unha entrevista polos 30 anos de Cucas, non, de Marcelino de Santiago, e entrevistalos a ele e a Isabel Rey, e falar con eles sobre eses 30 anos de trayectoria. Pero como tens que ter 30 anos de trayectoria para merecer unha dobre páxina nun xornal. Non hai propostas interesantes no teatro de títeres para poder sair nas páxinas dos xornais ou na radio, agora que falábamos dos medios públicos da CRTVG, na radio, na televisión. Por que non se concede espazo a este tipo de propostas? E eu cheguei a varias hipóteses máis que conclusións, non? Teño máis preguntas que respostas, e ocorríanseme varias cousas. Unha, o vínculo que aínda se lle apoñen os títeres co público infantil. E desde unha perspectiva bastante adultocentrista pensamos que as cousas para nenos e para nenas son menores, por decirlo así, non? Cando non é verdade, cando son o público máis exixente que hai, que temos pequenas sabemos, non? Realmente é un traballo inxente facer unha montaxe para público infantil de calidade, que lles chegue, que as emocione. Entón merece moitísima atención por esa parte. E despois, por outra banda, dá-me a sensación de que hai unha cuestión de clase, de fondo. Explícome. O teatro de títeres, efectivamente, foi ese teatro máis popular que estaba nas prazas, que estaba nas rúas, que estaba nas feiras, que estaba próximo a xente. Nesta cultura non normalizada, nesta lingua non normalizada que temos, parece que todo ten que ser excelso e sublime e estar nos grandes escenarios. E ao mellor non, ao mellor temos que mirar para a rúa e mirar para o que hai nas prazas. Desde esa perspectiva un pouco elitista, cultural, non? Tamén creo que está moi marcada a xenda dos medios de comunicación. A mí tamén pasado de que, fora destas reportaxes, xa digo, con festivais concretos ou entrevistas ou así, conseguir meter algo relacionado con teatro de títeres era como para as páxinas da xenda de eventos culturais na sección para nenos, así como que en tal. Cuestións como a normalización lingüística tamén están de fondo. Pasoume traballando un verán no Faro de Vigo de Lalín, no Deza, que había a edición de Titirideza, fun cubrir a roda de prensa, a conferencia de prensa, e tiven ordes de si a noticia está moi ben, pero desde Vigo dinos que estamos metendo demasiado gallego, así que por favor, xa podes traducir o castelán. Claro, a min dábame, non sei, que estar traducindo as palabras de Comba ou da xente de Viravolta do Festival de Titirideza o castelán, porque non quedaba ben falar de barriga verde, que o castelán era extraño. Entón, nesta situación así tan anormal e tan extraña, non sei, eu teño esas hipóteses, non? Que por unha parte esta cuestión de non vivirmos nunha cultura normalizada
a cuestión do adultocentrismo, de que asociamos títeres a crianzas, entón parece unha cousa menor, e a cuestión de clase. E despois vivino tamén como membro de compañías, tentando facer oco precisamente con espectáculos pequenos, espectáculos dedicados ao público infantil, espectáculos de títeres, tentar facerse un oco nos medios de comunicación hexemónicos, digamos, é unha tarefa ardua. Entón, cal é a solución ou que vías de traballo compra cometer? Non sei, aí se pola vía das revistas especializadas que están facendo un traballo hercúleo tamén, agora nos falará Xoan da Revista Galega de Teatro, e tamén Jorge da experiencia de Bururú cando foi. Non sei como facerse o con os medios hexemónicos, ou se interesa facerse o con os medios hexemónicos a toda costa, será mellor buscar outras vías. Non sei moi ben cal pode ser as posibles solucións, pero despois, en canto ao traballo da crítica, eu creo que tamén peca un pouco da sensación a crítica, que tampouco é que se xa moi especializada, hai unha crítica teatral especializada, pero que ten unha tendencia moi prescriptiva, moi normativa, máis que descriptiva, de dicir como teñen que ser as cousas ou que é o que temos que ver, ou así debería ser unha montaxe de determinado tipo, en vez de describir o que hai e deixar un pouco o espectador liberdade de decidir se quere ver ou non. En ese sentido creo que hai bastante por andar, pero bueno, así unha perspectiva un pouco embarullada, non? desde esta pluridisciplinaridade da que falaba Comba como xornalista teatreira e investigadora, pero penso que é máis interesante o mellor falar de experiencias concretas, e aí xa tedes vos máis que contar. Sí, bueno, eu quería dar as gracias tamén a Comba por convidarme a esta mesa e aos compañeiros tamén de xogo, non? Entón, bueno, eu quería empezar a falar sobre a Revista Galega de Teatro, porque é o medio que temos en Galicia actualmente que se dedica a todas as artes escénicas, non? Entón, esta revista naceu hai 38 anos da man de Antón Lama Pereira, que era un mestre de filosofía que, bueno, chegou a Cangas e a partir de aí pois montou esta revista. Se tiña unhas ideas cando estaba na parte norte de Galicia. Entón, esta revista nace dun xeito voluntario, que iso hai que telo presente en todo momento, porque Antón tiña esa faceta de ir pedindo a xente que colaborase na revista, e pouco a pouco foi aumentando, non? É dicir, hai colaboracións. Eu, por exemplo, empecé colaborando tamén e enganchoume porque aparte de que estás facendo un traballo para unha revista, ti tamén nun xeito estás recibindo cousas, non? Eu creo que esa traballar dunha maneira voluntaria é o único xeito actualmente que en Galicia se pode ter unha revista como esta, non? Porque os cartos que veñen son para manter en papel e tamén na web, porque non só temos en papel, sino que estes últimos anos a web medrou bastante. En ese sentido, agora estamos cun cambio de dirección que nos colleu na pandemia tamén. Hai xente nova con outras ideas. Xa Vanessa Sestoso na anterior dirección tamén dunha maneira potenciaron esta revista, a melloraron, e a página web sobre todo foi a que máis medrou, non? Entón, en iso estamos. Tampouco quero falar de teatro de títeres, senón de teatro, de todo tipo de teatro, para despois ver un pouco
que lugar ocupa o títere, non? En todo iso. Eu personalmente, bueno, pois é o que me dedico. Teño feito algunha crítica, recensións de libros, pero sobre todo o que me dedico é a ir a festivais e feiras, no? Tanto do resto do Estado como de Portugal, sobre todo. Entón, por unha parte está esa faceta cronista, no? de comunicar as cousas que ves fora, como funcionan eses festivais fora de Galicia, as feiras, todo o entramado que ten, a parte de ver espectáculos. Entón, a mí tamén, é o que dicía antes, me deu moitas cousas, no? Porque dentro da miña historia teatral axudoume tamén a saber que tipo de teatro quero facer e o que quero escribir, no? Iso foi algo fundamental. Despois o contacto cos títeres pois naceu aí prácticamente tamén, porque bueno, coñecen a unha serie de persoas que, bueno, que isto é así un pouco, no? De convidar para ver, no? E a partir de aí pois tamén se me abriu un campo enorme no teatro de títeres, porque eu penso que a forma máis expresiva que hai, no? De comunicar no teatro de actores e actrices, pois sempre hai unha persoa, no? Sempre hai, pero o teatro de títeres cada un é diferente, é dicir, hai tanta variedade que é increíble as formas de comunicar, no? Entón, iso a min fascíname porque me abre uns camiños que eu descoñecía. Iso por parte da Revista Galega de Teatro, non? Pero, claro, investigando un pouco sobre é un traballo que é descoñecido, non? A relación do teatro cos medios de comunicación, porque non hai nada escrito, entón é moi complicado. Dices ti, por onde tiras? Eu o que pensei foi de ver un pouco os distintos medios que temos en Galicia, e escollín un de cada un de televisión, outro de radio e outro de prensa. Entón, por unha parte, temos o Zigzag na televisión, que é un programa que dura media hora e se emite todos os días da semana, non? De luns a venres é o diario, e o de fin de semana é o Zigzag de fin de semana. Neste programa se fan reportaxes de espectáculos e compañías. Tamén se poden facer entrevistas a alguén de esa compañía, a directores ou actrices ou actores, non? Para falar dese espectáculo. Despois, cada 15 días, Afonso Becerra colabora como experto de artes escénicas durante 7 minutos, non? En ese espazo. Aí analiza espectáculos. Despois hai un problema aquí con respecto a este programa, porque leva o curso escolar, é dicir, remata en xuño, cando realmente xullo é un mes super importante para os títeres e para o que hai todo na rúa, non? Entón, sería interesante tamén, pois, non sei, pois escribir unha carta á televisión galega explicando a importancia que ten que este programa dure ata o mes de xullo, non? É dicir, cubra todos eses festivais que hai en Galicia. Ben, despois está na radio, escollín o Diario Cultural, que xa Ana Romaní dirixiu, é de emisión diaria,
dirixino desde 1990 ata 2018. Ana Romaní foi unha persoa que tamén abriu as portas ao teatro, que tivera un lugar dentro dos medios tamén. Foi importante ata que, bueno, que cambiou esa historia, como pudo cambiar a de Camilo Franco con respecto á crítica e moitas persoas máis, non? Ten unha cousa que tamén que defende os medios públicos. É dicir, que os medios públicos teñen a función pendente de crear modelos propios de comunicación e información para un país, non? É dicir, o problema é o que decía Comba un pouco de que realmente hai que cuestionarse a función que fai a radio e a televisión galega dentro do que é o teatro, non? Do que é a cultura e do que é o teatro. Despois tamén está Gloria Ferreiro, que entra a traballar en 2009 na Radio Galega como xefa de programas, non? Ela recuperou tamén o teatro radiofónico a través do medio do Premio Diario Cultural de Teatro Radiofónico. Isto, a parte da importancia que ten de escoitar o teatro pola radio, é un pouco toda a produción, é dicir, todo o que hai detrás dese premio, que tamén hai un premio do público, e a importancia da produción que hai a hora de gravar eses textos para emitirlos na radio, donde hai unha serie de actores e actrices que interveñen, e despois tamén que esas grabacións se publican nun libro ou disco, non? Entón, iso crea riqueza no sector, é dicir, crea riqueza e crea traballo, non? A parte de que sexa un premio que, bueno, que a todos nos gusta pois ter premios porque amplían o currículo, non? Actualmente están colaborando tamén neste programa Roberto Pascual, que tamén fala de distintas obras de teatro, Isabela Mendoza, que está na danza e o arte e movimento, non? Que fala sobre espectáculos. Eu creo que aquí podemos extraer de que tipo de persoas están nos medios de comunicación, son os que están falando de teatro. Pois, por unha banda, son persoas que, como Afonso Becerra, que son expertos en artes escénicas, e tamén Roberto Pascual, por exemplo. Por outra banda, hai unha serie de periodistas que sí que están realmente interesadas en que o teatro teña ese espacio dentro da cultura, non? E, bueno, agora non quero falar tamén de toda a xente amadora, é dicir, hai radios amadoras que teñen, ao mellor collen de 2 horas para falar de teatro e outras cousas culturais. Eu tamén falei, estuvemos nunha mesa redonda tamén en Cangas cando se deu a mostra sobre o teatro de educación, e a conclusión que se chegaba é que en moitos institutos se había teatro era porque había un profesor interesado, non? Entón, tal vez no teatro de títeres o que non hai é unha persoa interesada en darlle un pouco de pulo a ese tipo de teatro, non? Interesada que estea dentro deses medios, non? Porque un pouco non son os medios os que veñen ao teatro, senón que son o teatro o que vai aos medios, non?
Muchas gracias a todas y todos por estar aquí. Gracias a Morreu Bodemo a vos de compartir esta mesa. Vou empezar a falar de Bululú, a revista. Para iso teño que explicar un pouco como surxe como se chega a facer esta revista, non? Nos nun momento determinado montamos unha asociación que é a Asociación Cultural Barriga Verde. Empezamos a facer o Festival Galicreques despois de unos anos nos que tiñamos unha asociación de titiriteiros galegos que foi unha asociación pioneira en Galicia con respecto ao movimento asociativo, non moi importante. Creou os domingos de furabolos, cousas circuitos que se fixeron nos anos 80 e que foron as primeiras programacións, digamos, estables de teatro de monecos, non? Entón, cando se monta el festival, empezamos a buscar unha sede, un lugar físico e poder levar adiante unha programación, porque entendíamos que facer un festival está ben, pero un festival, se non hai unha programación estable ao longo do ano, é como tirar moita pólvora, gastar en foguetes de festa, non? Entón nos empezamos a buscar lugares. De feito, o primeiro Galicreques o montamos a programación na NASA, no teatro principal, e al final tivemos a oportunidade de empezar a alugar o Cine Llago en Santiago de Compostela, un cine dos anos do 48, no casco antigo, en fin, unha joya, ¿no? Empezamos alugando os domingos pola mañán, que non había nada, e el precio era económico, e ao cabo de poucos meses xa facíamos programación estable tamén luns e martes, e despois incluímos teatro, e despois ao final acabamos programando cine en versión original e acabamos gestionando todo o edificio, ¿no? Entón, claro, un edificio como el Llago, non sei se habrá 50, 60, 100 metros da catedral, ¿no? Na Rúa do Vilar, é un edificio que, bueno, nos permitía facer moitas cousas, ¿no? Tamén ter un grupo amplio de xente traballando con nós. Entón, surxiu a idea pola necesidade de posicionar o teatro de monecos en Galicia dentro do panorama cultural galego. Por qué? Porque todo isto que estábamos comentando ahora, ¿no? Es algo que va para rapazada, non sei que, é un arte menor. Eu tiven a sorte de organizar os encontros, os quintos encontros dos titiriteiros galegos no ano 90 en Santiago, non? E cando presentamos os encontros e na portada de La Voz de Galicia, ¿no? Os titiriteiros se reúnen en Santiago e ponen la foto de unha cabra subida al taburetito ¿no? y un tipo con una trompeta. No, foi un choque, ¿no? Porque non temos nada contra ese tipo de espectáculos, pero había moita desinformación, ¿no? E entón conseguimos chegar a un acordo entre a Sala Llago e algo que existía que se chamaba o Centro de Documentación do Teatro, que fai unos 15 anos que deixou de existir e ni siquiera se sabe onde están as cousas que había, o material que había nese centro de documentación. Parece que está disperso en depósitos, en fin, un desastre, porque aí había maquetas, había material que incluso la NASA había donado material del Centro Dramático, en fin, pero bueno, naquel momento existía este centro e chegamos a un acordo para facer esta revista, ¿no? Entón, para nós era moi importante poner o que é o teatro de monecos a la altura cultural necesaria, ¿no? Entón, porque como o tempo pasa e un vas quecendo algunas cosas, trouxe nas revistas para que sexa máis fácil
Por exemplo, no? o centro de documentación do IGAEN, Fernanda Cabrera Valera, unha das pioneiras das marionetas de fío en Galicia, xunto con Tatán, que veñen de estudiar en Barcelona dos anos 80 con el maestro Tócer, que crean lo que hoxe son os monecos de fío en Galicia. A sala de títeres Llago, Barriga Verde, en donde se publica o estudo que fixera como se chama? Xaime Iglesias, ¿no? Xaime Iglesias, ¿no? Da asociación Godofeita del barrio de Barriga Verde, xunto pois ao Teatro de Títeres Chino, xunto a unha entrevista con Sara Bianchi, un artículo sobre Don Cristóbal e os títeres que podía haber visto Lorca, e como se pode haber creado el personaxe de Doña Rosita Solterona, en fin, o seguinte número, Tim Burton e o estrano mundo dos monecos, entrevistas a Vergés, unha familia catalana de títeres tradicionais, o Teatro de Títeres Tailandeses, xunto con un artículo sobre a produción de monecos en Galicia, ¿no? O festival. Entón, a revista, digamos que iba falando da xente que estaba facendo cousas, no? Homenaxe a Fernanda Cabrera, que desgraciadamente nos deixou fai tempo, e ao mesmo tempo falar pois de Buñuel, de Dieste, de Blanco Amor, de Maruxa Mallo, na mesma publicación, que compartían páxinas, ¿no? O Teatro de Papel, os Buratini, en fin, el Teatro de Autómatas, Federico García Lorca, Buñuel, Alberti, La Pájara Pinta, o Teatro de Peralta do Amo, ¿no? As funcións de Cucas. A idea es crear un corpo en donde se poda ver que non vimos dunha coliflor que temos un pasado, temos unha historia. Esa historia é moi importante recuperala, ¿no? Nós desgraciadamente non tivemos a oportunidade de poder traballar con Dieste realmente, ¿no? Hai moitas cousas que se truncaron, penso eu, pido disculpas si alguén se ofende, pero creo que ca campaña da Constitución foi no 78. Me acordo unha pegatina de la CNT, vota ti que a mí dá má risa, ¿no? Se truncaron moitas cousas que se podrían haber traballado de outro xeito, ¿no? Entre elas esa relación entre os triantes, a xente, os maestros, as maestras, os que estiveron traballando na cultura, co compromiso, que despois vou falar diso, e as xeneracións dos que naquel momento pois aínda non tiñamos canas, non? Non pudimos traballar con Blanco Amor, non pudimos estar con Maruxa Mallo, non pudimos estar con Rafael Dieste. Claro, esta xente que darse conta que eles, cando eran mozos, empezaron a facer teatro, que as misiones pedagógicas fixeron cousas increíbles, cousas que moita xente non sabe, pero que aínda hoxe existen. En Argentina, por exemplo, hai 4 teatros provinciais, municipais, en Tucumán, Misiones, en La Pampa e en Entre Ríos, que foron creados polas misións pedagógicas, que é unha copia exacta do proxecto das misións pedagógicas que se levou a cabo aquí, ¿no? O sea, que a súa forza e trascendencia foron moi importantes. E como colofón, na revista conseguimos, no último número, crear o primeiro premio Barriga Verde, ¿no? O premio Barriga Verde foi posible. Bueno, ahora podría ser posible de outro xeito, ¿no? Pero naquel momento foi posible porque estábamos en el Llago, estábamos facendo a revista Bululú e estábamos facendo Galicreques. Entón, convencimos ao IGAEN daquelas de que había que crear un premio para textos, ¿no? E o IGAEN se convenció, dixo, sí, moi ben, toma, canto, vos parece ben tanto diñeiro? Facedo, convocade o premio, ¿no? E nós, por sorte, dixemos, non,
non queremos os cartos, queremos que o convoquedes vos, que é o importante. Porque estábamos con ese concepto, ¿no? De que o importante é que el premio o dera a Consellería de Cultura, ni a Gadil, lo que de aquel momento fora, ¿no? Fose. Cosa moi acertada, porque senón hoxe non existiría, ¿no? E se creou o Premio Barriga Verde para rapaces e para adultos, que hoxe ten unha cuantía de 6.000 euros cada un dos premios, ¿no? Cosa que vou a falar baixo porque quero que siga, ¿no? Alguna vez xa intentaron cargárselo, pero que é moi importante porque además é unha aliciente para a xente que escribe para o teatro de bonecos e tamén para que a pode escribir, ¿no? Aqueles que de repente poden decir, oye, pois mira, me interesa o chegan ao teatro de bonecos, ¿no? Nós non temos problema, aunque sexa que cheguen por los 6.000 euros, pero que escriban, ¿no? Porque eso é importante, ¿no? Que xente que escriba, que exista unha dramaturxia para o teatro de bonecos, de figuras, en fin. Ali se acabou a historia. Por qué? Bueno, acabouse a historia porque, entre outras cousas, a Fraga le vendieron la idea de facer a Cidade da Cultura. Entón, de repente, porque la historia es así, o sea, de repente este home se empeña con el mausoleo de la Cidade da Cultura y ahí se embarca, ¿no?, en un proxecto gigantesco que tira cartos, quita, ¿no?, de presupostos de todas partes y bueno, y a Sala Llago, que hoxe podía continuar existindo, ¿no?, pois tivemos problemas con propietarios porque decían que éramos unos trotskistas ocupas que estábamos ali cando non lle pagábamos 2.000 euros de aluguer por mes, e os pagábamos a través del juzgado, ¿no? O sea, los depositábamos para que no hubiera problemas. Pero bueno, seguramente si ese proyecto no se lo hubieran vendido a Fraga, o Xago hubiera sido posible de continuar, quizás o Centro de Documentación tamén, moitas programacións que de repente se vinieron e desapareceron, ou a propia revista Bululú. Pero a revista Bululú, a través do Centro de Documentación, conseguimos que se financiara a distribución da revista gratuita en as bibliotecas de Galicia, en los municipios, e depois tamén en unha lista de unos 350, 400 titiriteiros e titiriteiras de toda a península. E despois había outra máis pequena de 50 de sitios en diferentes festivais, ¿no?, en Caracas, en Argentina, en Brasil. Con lo cual tamén foi importante para situar o teatro de bonecos e o teatro de títeres de Galicia no resto do Estado e tamén, bueno, pues nunha contorna máis específica de festivais, non? A xente se sorprendía moitísimo porque de repente lle chegaba unha revista gratis, ¿no? E además tiñamos aí unha parte en color en el centro e unha traducción o español en un anexo final dos artigos, ¿no? Existiron 2 ou 3 intentos de revistas no Estado, no conxunto do Estado. Un foi a Malik en Cataluña de bonecos, outra foi a de Valencia, como se chamaba, La Mundia, ¿no?, que a Malik creo que foron 2 ou 3 números, La Mundia foron 3 ou 4 e a Bululú. Despois si conseguimos facer unha revista que antes Comba mencionou, que é o Fantoche, que é unha revista que se fai a nivel estatal dende Unimba Federación España, que aglutina todas as Unimas, asociacións da península, que é unha revista prácticamente, eu creo que é o máis parecido a Bululú que hai, ¿no?, en formato, la forma de tal, los contidos, no sempre un artículo de actualidade, outro de recuperación histórica, e que funciona moi ben e xa va por 14 ou 15 números, ¿no? Ben, que nos deixou a revista Bululú? Pois os premios Barriga Verde. E un lugar de referencia para alguna xente que, ¿no?, que poda osmear un pouco e de repente decir, bueno, no, vamos a ver, o sea, no 2003 Maruja Mayo, ¿no?, o sea, xa estaba aí, sí, ¿no?,
E despois algúns eventos que fixemos que foron importantes, e agora vou un pouco a falar, perdón se me estendo moito, pero claro, como é un tema apasionante, sobre como ves un pouco o panorama actual, non? Eu cheguei a Galicia nos anos 79. En aquel momento, nos primeiros anos, xente que escribía para o teatro e facía críticas, estaba Camilo Valdeorras, estaba Gustavo Luca de Tena, que escribía para a nosa terra, non? Para Primeiro Acto e la Pipirijaina, non? Estaba Rodríguez Caballero, que facía artículos e reseñas en La Voz de Galicia, en Coruña, Xosé Sarmeño, el guionista de Pratos Combinados, entre outras moitísimas cousas, facía crítica de teatro e de teatro de títeres. De feito, a mí me fixo unha crítica dun espectáculo de 84 donde o que peor estaba era a dirección, que era miña, pero que estaba moi ben feita, non? Porque o asunto dos críticos que é moi importante é a aportación que pode facer o realizador, a xente que traballa no espectáculo, non? Entón, eu creo que as críticas moitas veces non sabemos valorarlas, en cuanto a que non somos capaces de salir dese compromiso tan importante que temos co que estamos facendo, non? Si non tiveramos ese compromiso, se cadra, non podríamos facelo, pero hai que intentar tomar distancia para entender, ¿no?, que el crítico non está para machacar un espectáculo, sino que está para apuntar cousas que poden ser interesantes para xente que o está facendo ou para xente que o quere, que o poda ir a ver, ¿no? Bueno, Xosé Sermenio, despois Camilo Franco, Lueiro, Manolo Beceiro, en fin, un montón de xente. Mira, aquí teño apuntada Branca Novoeira, no ano 2001 creo que foi, fixe un artículo sobre danza e marionetas da Bululú, no? Cando estaba ali empezando co mundo da danza, no? Entón, nesos tempos, por exemplo, Gustavo Luca de Tena estuvo facendo as críticas dos encontros en Celanova no ano 87. Se escribía para teatro e se escribía crítica ou se escribía opinión para teatro e tamén para teatro de bonecos. Non había diferencia, no? Nas reseñas dos festivais da Xeneración Nos, da Mancomunidade de Ferrol, que foron das primeiras actividades teatrais, digamos, infantís con bonecos, ¿no? Que tiveron unha importancia fundamental en la creación del colectivo de asociación de titiriteiros galegos e de demais cousas, porque se facía Ferrol, Neda, Fene, Mugardos, Valdoviño, en toda esa comarca durante unha semana, talleres, teatro. Antón Lama Pereira, me acordo de verlo actuar con un grupo de teatro que tiña, que estaba tamén o rapazo da revista da editorial Calandraca, que era actor naquela época, que traballaba tamén no grupo de teatro, era un grupo de teatro amador. Bueno, toda esta xente escribía e eu, claro, eu a veces recordo cousas que escoitaba a un bello profesor que tive en Argentina, en Buenos Aires, que era Arturo Cuadrado. Arturo Cuadrado Moure foi secretario del alcalde de Santiago na época da República. E bueno, eu tive a sorte de telo como mestre, como poeta, non éramos xente nova e el tiña pois unha tertulia. Tiña 2 ou 3 tertulias, non? Tiña unha moi privada que xa era con galegos propios, non? A veces podíamos asistir e se falaba de algo que se chama compromiso, non? Algo que es el compromiso ca cultura, el compromiso para facer tamén para facer país, non? Para facer tamén o noso país. Dieste, Castelao, todos escribían
no importaba, ¿no? Hay una crónica de Castelao que está en el pueblo cuando le dan el premio, cuando gana el premio de gaiteiro, o gaiteiro de Soutelo, ¿no? Y Castelao falla crónica de cómo se vive ese día, ¿cómo se llama o pobo de gaiteiro de Soutelo? No, al lado. En Soutelo de Montes. Soutelo de Montes, ¿no? Y Castelao se va a Soutelo de Montes a quedarse a dormir allí para hacer la crónica de cómo se vive ese momento, ¿no? Eso é importante. Eu recordo un día que a través da revista Bululú no Galicreques conseguimos reunir a Alfonso Silvén, o fillo do creador das barracas de Barriga Verde, e Xulxo Fernández, Marilá de Alexandre, Alfredo Conde, García Sabel, para falar dos espectáculos que viron eles cando eran pequenos, ¿no? Cando eles viron as funcións de Barriga Verde. Entón, ese tipo de cuestións creo que é algo que nós, os facedores, as organizadoras, os organizadores, todos nós temos que intentar recuperar esa chispa de decirlle, eu que sei, pois decirlle a Rivas, non? Rivas, vamos a charlar sobre ti viches, te aseguro que en Monte Alto no teu barrio viches Teatro de Bonecos, porque me acordo que íbamos moito a actuar ali a quen sexa, así como se está facendo un traballo importantísimo que temos que agradecer a Asociación de Morreo Demo de recuperar memoria, de facer estas mesas donde a xente poda acercarse e contar a experiencia que tuvo co Teatro de Bonecos ou que recorda, igual aparecen documentos, fotos, en fin, a memoria, ¿no? Recuperar o noso pasado, ¿no? Creo que nos temos que intentar seducir a todo el mundo, pero tamén, ¿no? A xente que digamos, bueno, está en unos lugares que forma parte da cultura deste país reconocida, ¿no? Para que tamén sexamos nós protagonistas dese recoñecemento. Non o digo por las compañías que ya nos fan homenajes, nos entregan ¿no? Que xa temos pagada la furgoneta, moitos con sorteo local, pero por sorte en Galicia temos unas generaciones de xente nova e xente de mediana edade, xa de 30 e pico, 40 anos, facendo espectáculos moi interesantes, con discursos renovados, con estéticas e novas propostas, e entón eu creo que nós, por exemplo, dende el Festival de Rianxo, dende el Galicreques, dende Redondela, que son, digamos así, un pouco los tres festivais que están agora mesmo funcionando con máis pulo, temos que intentar poner, ¿no? O Teatro de Bonecos onde ten que estar, ¿no? Como sexa. Igual se hai que pagarle la conferencia no, sí. Porque evidentemente é algo que temos que saber facer, porque senón vamos a quedar como unha cousa anecdótica, ¿no? E sería triste que un país como Galiza, que produce máis de 20 espectáculos anuais de teatro de figuras e de bonecos, dos cuales 5, polo menos, son moi bons. Esos 5 ou 6 espectáculos os vamos a topar nos festivais do Estado, en festivais de Francia, de Portugal, de América Latina, de países de Europa, ¿no? Porque son espectáculos que teñen porque están ben feitos, porque están feitos por profesionais, porque están feitos por xente que xa aprendimos un pouco, ¿no? Porque prácticamente todos éramos autodidactas hasta que empezamos a organizar cursos, a traer xente, e entón un pouco digamos que son las plataformas que poden servirnos de lanzaderas, ¿no? Eu creo que se poden facer moitas cousas, todas as ideas son benvidas, pero creo que si conseguíramos ese compromiso que no seu día tivo Maruja Mayo, Dieste, Blanco Amor, en fin,
Luis Seoane, Vicente Risco, Álvaro Cunqueiro escribiron críticas dos espectáculos de feira. Sí, sí. E os escribían como se fora unha crítica dun espectáculo serio. Sí. Para ele, é dicir, Cunqueiro ten unha crítica a Barriga Verde en El Correo Gallego, donde claramente está falando, está dicindo que isto pues, sigue las normas de Aristóteles, ¿no? É dicir, que analiza seguindo todo o patrón aristotélico do teatro. E para ele era algo serio, non era algo a desprezar. hasta cheiraba o azufre Do demo, efectivamente, cando saía o demo, el fai unha crítica como... Sí, sí. E é rarísimo hoxe en día atopar unha crítica dun espectáculo de títeres, e xa de títeres de cachiporra xa non nos podemos nin imaginar, non? E eu creo que ten que ver con iso, non con que agora parece que somos moi modernos, pero todo o que cheira eso a pasado, a pobo, non? A feira, a pobreza, queremos deixalo atrás, non? E eu creo que non deixa de ser unha mostra de ignorancia, non? Ese reduccionismo dos títeres, ou ben a algo secundario ou ben a algo só para crianzas. Claro, se no xornalismo se mantén esa crenza, esa falsa crenza, pois é moi difícil, non? Que cambiemos esa perspectiva, non? Non sei que podemos facer. Estamos en un país difícil, non temos un programa infantil, non? Os abarinos en cantos anos. Efectivamente, estamos ahora reivindicando. Claro, pero vamos a ver, sí, ¿cómo se pode entender eso? ¿No? Bueno, tamén entroncando un pouco o que dicía Río Bo, non? O que che dixeron directamente, que non me quedou un pouco claro esa frase tan lapidaria que te dixo, non hai moito que dicir, non? Sí, porque... Non hai pouco que falar, ou, quero dicir, eso dixo Choel, sí. Pero eso lle dixeron a él dende arriba, o sea... Sí, bueno, hai que darse conta que o Faro de Vigo é un medio que é unha empresa, é dicir, sí. sabes? E con eso quería dicir que... Sí, entón iso tamén ten moito que ver. Os medios de comunicación sempre van a buscar os temas de tendencia que aglutinan e entroncando con que dis de Álvaro Cunqueiro facendo unha crítica de Barriga Verde, é que estamos falando dun espectáculo que era disculpa as palabras, pero era a hostia no momento, era o máis importante. Foi tan importante que hoxe en día hai xente de 80 anos que lle falan de Barriga Verde e lle brillan os ollos, quero dicir, eso a nivel teatral é super importante, entón os medios cubren as modas, non? Hoxe en día, pois, se non ten relevancia na sociedade, pois non te cubren, é así, non? Claro. Ten que ver tamén co económico, coa tendencia, coa influencia que rapidamente, cando foi o tema dos pasacaixa, penso que é un tema de morbo, e hoxe en día tamén os medios buscan sempre pois esa morbosidade, non? E os títulos desde abaixo, non? Que de repente os medios no Estado español pois falando de... Cando hai escándalo, claro, cando hai escándalo, cando hai polémica, eso sí que vende, non? Nos medios. Sí, pero hoxe en día hai muchísimos, hai unha oferta cultural. O sea, nos anos 80 os titiriteiros eran unha parte importante no panorama cultural. No, pero, perdona Borja, pero eu non estou de acordo co que ti dis, porque fútbol hai moitísimo e sin embargo non paran de falar de fútbol, non? Vale, entón, que pasa? Cando ti tes unha prensa onde hai 8 páxinas de fútbol e la de cultura es media e encima echaron aos que traballaban, os que facían crítica, entonces ahora solo salen os eventos, non? Va a haber tal cousa ou va a haber tal outra. A ver, eu facín 82, pero era unha... Quero dicir que vos, en ese momento da historia deste país, saindo nunha ditadura, tiñedes outra relación incluso coa política, cos concelleiros, non? Tiñedes unha relación máis directa. E exerciedes non solamente unha laboura cultural, sino en moito caso social, incluso, non? Cucas me ten contado, facían espectáculos didácticos porque había nenos que non se lavaban, quero dicir, entón, claro, tiñades máis relación coa sociedade, máis directa, digamos, estabades máis considerados, non?
Bueno, era una sociedade diferente. Existían as asociacións por todas partes, había asociacións de veciños, culturais, recreativas, vamos, todos querían facer cousas. Chegabades allí non era só actuar e veñe, largo, quedabades, falabades, incluso, non, dicías ti, que chegabades un día antes, conocer a había unha relación distinta. Hoxe eso cambiou muchísimo, cambiou moito. Sí, no, lo que cambió fue que de repente todo el asociacionismo tuvo muy mala prensa y fue muy mal visto, ¿no? De repente decir que eras de una asociación, uy, qué rollo, ¿no? Cuando realmente, ¿a dónde podemos ir si no nos juntamos para falar das cousas que temos que falar, ¿no? Si temos que limpiar un río, temos que sachar unha leira para que non se nos meta o lume, en fin. El problema es un problema social, ¿no? Bueno, de repente cambia una sociedade e de repente hai cousas que non lle interesan, ¿no? O teatro, pues, de todos xeitos, bueno, así por empezar a concluir, porque eu creo que igual os medios de comunicación tal e como os coñecíamos antes están cambiando, desaparecendo. É dicir, agora mesmo hai unhas ferramentas que poden ser, bueno, poden ter efectos moi negativos, pero tamén teñen moitas posibilidades, non? E que permiten que nós mesmas, é dicir, que as propias compañías, que as propias asociacións comuniquen directamente ao público. Entón, igual, eso é o que nos toca facer. É dicir, non vamos a seguir agardando a que veña a Voz de Galicia a facer unha crítica, porque o crítico que tiñan o votaron, pero igual nós podemos, pois, a través de medios creados co voluntarismo, como pode ser RGT, ou a través de portais, de blogs que tamén existen, non? Hai persoas que, bueno, amadoras, que están aí, que escriben as súas críticas de teatro, non? Que e hai, pois eso, asociacións que decidimos facer esta, como esta, non? Outras moitas que facemos eventos, que facemos lugares de encontro e tamén lugares de divulgación, non? Nese sentido, pois agora que o Festival Titiriberia empeza esta nova andaina en Rianxo, nós temos moitísimas ganas, por exemplo, de botarlle o diente a Dieste, a falar do Dieste titiriteiro, que tenga, vamos, que é increíble que non se saiba o que fixo Dieste durante nas propias misións pedagóxicas, non? Que foi era o responsable da barraca de títeres nas misións pedagóxicas durante a Guerra Civil, que escribiu títeres de campaña, non? Títeres de guerra, títeres posicionándose claramente e movendo ao bando republicano, animando, non? Digamos, ao bando republicano, pois, en momentos nos que a cousa estaba fastidiada bastante, non? Dieste tamén escribiu teatro de Monicré, que é máis serio, pero realmente Dieste tiña un espírito titiriteiro que non se coñece, non? Dese títere de feira, non? Dese títere de cachaporra gamberro, non? Pois unha das cousas que nos apetecería moito, que esperamos poder facer aquí no Titiriberia en Rianxo, poder facer algo con eso, non? Algunha mesa redonda ou incluso, pois, algunha exposición, non sei, ou montar montar ao Dieste de cachaporra. Borja, tú que eres titiriteiro, xa sabes que... Pois montou a Doncela Guerreira. A Doncela Guerreira, sí, pero a Doncela Guerreira é ese Dieste máis culto, o sea, ese máis tranquilo, non? Eu falo máis dese Dieste de cachiporra, gamberra... Como? Marionetas de batalla. Marionetas de batalla, sí. De Nova Galiza que se publicaba durante a guerra. Sí, están... Hay textos de teatro de bonecos, están los textos de la editorial Losada, que sacó dos volúmenes con teatro de bonecos de Dieste, y después o terceiro creo que de teatro, y después está el Dieste filosófico, ¿no? Bueno, es que Dieste é unha figura impresionante, una profundidad. A mí me sorprendió porque nos estábamos siempre muy flipados con Gordon Gray y no sabíamos que Dieste había escrito cosas muchísimo más interesantes y valiosas para nosotros, y lo teníamos aquí al lado, ¿no? Pero claro,
ninguén nos lo dixo. Aí é moi interesante o que comentabas, Jorge, da ruptura co pasado, non? Claro. Cando se produce, bueno, os pactos que deron lugar á Constitución e tal, dá a sensación iso de que en Galicia houve como unha, non sei se alentada polo espírito Galaxia, Ramón Piñeiro ou que, pero como a cultura galega, esta cousa sacrosanta e tal, e, bueno, os títeres e esa cousa. E tiñano tan claro Castelao, Dieste, Seoane, Maruxa Mayo, todo este tipo de figuras que se crearon nesa vontade de estar co povo e de facer cultura de base e cultura voluntarista e desde o asociacionismo, desde o xuntarse coa xente, non? Desde a rúa, desde a praza, tiñano tan claro que chama atención ver como se fixo unha especie de borrón e conta nova con Claro, todo iso. porque trouxeron a Alberti para recitar 4 poemas, no, o sea, no, se fixeron tímidos intentos, ¿no? Algunos interesantes en Cataluña, por ejemplo, ¿no? Como, por exemplo, con Miró, La Claca, cando, ¿no?, montan as marionetas aquelas, en fin. Pero aquí, desgraciadamente, en Galicia non pasou, ¿no? Se fixeron actos, digamos, máis de protocolo con a cultura, ¿no? Sí, que sí, de intentar recuperar aquelo que se nos foi e que, bueno, outros países poderon disfrutar delo, ¿no? Ti colles o staff de la Universidade de México o de Buenos Aires o de Córdoba e te encontras que se puderon salvar e que acabaron, pues, claro, que marcharon ali, ¿no? exiliados. Aba que Airiños, pensando no teatro aficionado, tal, Airiños de Asados que durante a guerra estivo facendo teatro en galego, cousas que se podían facer máis ou menos dentro de, pero que ese teatro de base, asociativo, afeccionado, amador, mantivo vivas moitísimas cousas. Tamén hai que facer ese traballiño de recoñecemento aí e de recuperación de iso. Onde están os fondos do Centro de Documentación Teatral? Onde están? Pois no Gaiás, que nos roban ¿no? la cartera. Parece ser que están todos no Gaiás. Nos roban la cartera, pero nos la vuelven a robar. Sí, efectivamente. La prensa hoxe en día no. Eu penso que tampouco o traballo das compañías, e digo desde a perspectiva de alguén que traballou en comunicación en compañías, porque, a ver, a Televisión de Galicia, por exemplo, a CRTVG, a Compañía de Radio Televisión de Galicia, nace nos anos 80 cos principios constitucionais de estatutos, creouse por esa razón, de normalizar a lingua e a cultura. Entón é un labor que ten que facer, é dicir, é un medio público e como tal ten que funcionar. Entón, como, bueno, vale, a CRTVG porque é o ente público, digamos, pero comeronlle espazo diario cultural, está desaparecendo a cultura da televisión, pois iso, recuperouse o espazo infantil despois dunha iniciativa legislativa popular, prácticamente o Xabarín, non? Sí. Falábamos antes. É dicir, é un espazo público e teñen ese labor. E o resto dos medios de comunicación, incluso formando parte de empresas privadas, son un servizo público que tamén deberían responder non só os intereses dos patrocinadores ou das industrias que se publiciten, senón, pois, mirar un pouco, sobre todo medios locais. Xa non digo, a min doíame particularmente, pois iso, non estar no Faro de Vigo de Lalín falando de titirideza en castelán. Era como, vamos a ver, estamos nunha vila, estamos defendendo un festival potente que se organiza nesta vila, un festival de títeres, e non lle dedicamos máis que media páxina en castelán porque desde Vigo din que estamos metendo demasiado galego. Era un pouco ese paradoxo, non? De a quen está servindo este xornal? Pero ni siquiera en castelán, non? É dicir, iso é unha justificación que están poñendo eles para... Porque despois ves as traduccións e resulta que mezclan castelán con galego, mal mezclado, poñen automático, ¿no? Sabes? Bueno, hai cada cousa impresionante, ¿no? De decir, pero estes de que van, ¿no? As cousas feitas con traductor automático. É un medio de comunicación, non son os rapaces de escola que están a escribir, ¿no? Temos que ir rematando. Moitas gracias polas interesantes achegas. Aínda que ás veces parece que nos estamos sempre queixando, pero eu creo que destes queixumes florece sempre algo interesante, non? Pois eso, propostas de como comunicar os títeres, de como dar a coñecer, de como
facer que se entenda esta arte como que é, non? Unha arte con moitas dimensións e moitas capas de significado, non simplemente algo para crianzas, non? Con todo sabes, con toda a carga positiva que pode ter un espectáculo feito para crianzas, non? Como explicaba Laras, pero xustamente non entendendo como un sustituto dunha coidadora, non? Un coidador que se queda con neno, non? É un feito artístico, un feito comunicativo, desde o que se poden contar moitas cousas. Nada, deixámoslo aquí porque o tempo sempre se nos queda corto. Agradecemos vos moitísimo ternos acompañado nesta mesa redonda.